Os sectores do turismo e da alimentación xogan un papel especial na economía de concellos como os que conforman a Ría de Arousa. Conscientes desta premisa na Administración Autonómica en colaboración co Concello de Vilanova, habilitouse o segundo andar do Pazo de Vista Real para albergar un espazo de coworking destinado a formar emprendedores de cara ao inicio da súa actividade empresarial. Este proxecto é unha iniciativa da Escola de Organización Industrial, do Instituto Galego de Promoción Económica, o IGAPE, e do Concello de Vilanova, cofinanciado polo Fondo Social Europeo, e ten como obxectivo o lanzamento de proxectos emprendedores, preferentemente dos sectores de turismo e alimentación, para validar o seu modelo de negocio e acceder pronto ao mercado. É unha das primeiras iniciativas deste tipo da EOI que se fai aquí na provincia de Pontevedra. É un dos primeiros de Galicia que está sectorializado en sectores como turismo e alimentación que teñen gran potencial nesta zona. Este coworking o Salnés leva dende setembro a pleno rendemento para conseguir sacar o mellor partido dos proxectos que plantexan os 22 emprendedores seleccionados que participan do mesmo. Un proceso estuvo aberto durante o verán, estamos moi contentos porque a verdade é que enseguida tuvemos o número que queríamos, de 30 personas seleccionamos 22 proxectos, que é o máximo que poden acceder, e simplemente teñen que facer unha inscripción contando cal é a súa idea de negocio. Logo nos aquí lle axudamos a definirla e a poñela en marcha. Este proceso formativo abarca diferentes destrezas, tal e como nos explicaba o encargado desta instalación, Ramón Tubío. O proceso é un proceso de 5 meses de duración, no que temos distintos talleres, temos 15 talleres. Os primeiros talleres son de Lean Startup, para o deseño do modelo de negocio e a validación do modelo de negocio, e logo vamos entrando en distintas materias como marketing, comunicación, marketing digital, financiamento. O obxectivo é dotar o emprendedor e a emprendedora con todas as competencias que precisa para o lanzamento do seu proxecto. A parte destas formacións, que solemos facer casi todas as semanas, hai un proceso de mentorización e tutorización con mentores de proxecto e tamén en temáticas específicas con mentores especialistas, expertos nas materias, para que non teñan ninguna dúbida a hora de acceder ao seu mercado. O Instituto Galego de Promoción Económica, ao remate deste coworking, organiza diferentes roldas de financiamento para conseguir sacar adiante os proxectos destes emprendedores. Unha das ventaxas deste proxecto é que o socio local, o Instituto Galego de Promoción Económica, logo organiza distintas roldas de financiamento para dar visibilidade aos proxectos. Ademais, está previsto que os proxectos que se constitúan durante a duración do coworking ou nas semanas sucesivas que poidan ter un asesoramento durante un ano para acompañalos nese proceso seu de adaptación e de validación. O coworking o Salnés súmase a outros 7 coworkings que a Xunta de Galicia puxo en marcha por segundo ano consecutivo en colaboración coa Escola de Organización Industrial.